unha novidade neste día e é pois o grupo Everdream que ven a acompañar a unha intérprete. Concretamente, os membros do xurado o que terán que xulgar este intre é a calidade da voz da súa intérprete, da intérprete que vamos a ter no escenario que ven acompañada polo grupo Ever, ao que podemos dar un fortísimo aplauso. Van a interpretar o tema de Europe, de Final Countdown, quen o vai interpretar precisamente, que é a quen van a ter que xulgar os membros do xurado, é a Lucía Casal de la Fuente. Démosle un fortísimo aplauso.
Gracias, Lucía, gracias.